Y... Mateo, estamos dentro agora. Compróbame a ver se escoita ben o som. Bo día desde Waterford. Arrancamos a retransmisión uns minutos tarde por problemas técnicos. Estamos máis ou menos xa na metade da primeira parte. De momento, victoria da equipa galega no electrónico. Cebo, podes confirmarme o resultado? 6-2 gañamos. Anotando este. Vale, con este punto que acaba de anotar a selección galega, 7-2 no marcador a favor para a nosa selección. Arrancamos moi forte o partido, cun gol de Cristian de Turonia. Collemos os desprevernidos, é moi cedo o partido, seguramente a equipa rival aínda está dormida. Vemos agora a unha persoa da organización pedíndolle ao noso adestrador que saia do terreo de xogo, meteuse 3 metros dentro do campo, Cebolo. Está moi metido no partido, isto demostra o compromiso dos nosos seleccionadores. En fronte hoxe temos a equipa de Chiroc, que é unha rexión francesa. Dentro de Francia temos moitas seleccións competindo aquí nos World Games. Dentro de Irlanda, sen lugar a dúbidas, perdón, acabo de trabucarme, dinme que estamos xogando contra Occitania, tamén outra nación francesa, do Estado francés. Hoxe son moitos partidos, moitos rivais que vamos ter en fronte. Temos moita información cruzada e desculpades se teño algún erro a hora de darvos algún dato. Avanza a selección de Occitania, buscando de xeito moi vertical a nosa portería. Teñen que anotar, son partidos moi curtos, van 5 puntos abaixo e como non anoten algo máis, se lles vai escapar do partido. Anota Occitania, terceiro punto para os occitanos. Galiza 7, Occitania 3. Recupera Occitania na saída e golpea fora, pero pita falta o árbitro. Agora mesmo no terreo de xogo, pola nosa selección, Kim de Keltoy en portería, primeira liña para Pablo Penisco de Turonia e Raúl Barreiro de Keltoy. E por diante deles temos a Julio de Keltoy, Rei de Estrela Vermella, Alexandre Louzao de Keltoy, Giao de Estrela Vermella. Estamos vendo aquí unha acción bastante sucia dun xogador de Occitania con Raúl Barreiro, soltándolle o cóbado. Raúl falando co árbitro, explicándolle o que acaba de ocurrir. Árbitro, témolo grabado, se queres ensinamos todo no descanso. E continuando ca alineación, temos de enganche a Bruno de Fillos de Brogán e en punta a Isma de Keltoy. Recolle o balón do Chan Isma, balón para Julio, Julio con Xandre, moi ben Xandre, marchándose a súa marca, golpea Xandre e punto. Oitavo punto para a selección galega, Galiza 8, Occitania 3. Prepara un cambio equipo occitano, márchase o lambón que lle dou o cobadazo a Raúl. Balón arriba, pita falta o árbitro por agarrón. Eu creo que era agarrón mutuo dun a outro. Non está conforme Raúl ca decisión do árbitro, pero sexa correcta ou non, temos que respetar o criterio da arbitraxe. Os árbitros merecen todo o noso respeto, a non ser que fagan unha liada moi gorda. Entón, algo poderemos decirlles. Recupera Pablo Penisco, moi atento Pablo Penisco, é un dos seus fortes. Xogador que vai moi ben o corte, un dos meus defensas favoritos da liga.
ten aí un moi bo primeira liña, Turonia. Vou aproveitar para mandar saúdos para os meus veciños do Valmiñor, de Turonia. Saúdos para o seu presidente, Gonzalo, e para todo o corpo técnico, directiva e xogadores e xogadoras. Punto de Giao, novo punto do xogador de Estrela Vermella. Moi bo partido, está moi metido, demostrando un gran nivel Giao. Primeiro torneo para el, xogador moi novo, pero está demostrando unha veteranía increíble. Vale, chegamos ao descanso. Repetimos marcador. Galicia 9, Occitania 3. Vale, vou aproveitar para entrevistar aquí a un dos nosos xogadores. Entrevista patrocinada por Deporte Galego. Temos aquí comigo a Mateo, o porteiro da selección A. Mateo, coméntanos un pouco que tal está sendo o torneo, como estás vendo o nivel dos rivais, tamén como está xogando o equipo galego contra equipos tan duros. Unha valoración xeral do que foi o torneo ata agora mesmo. Pois bueno, a ver, os primeiros días costounos un pouco chegar a Waterford, pero eu creo que o segundo día xa empezamos a coller sensacións, a xogar máis da nosa forma, e eu creo que o día de hoxe estamos preparados tanto físicamente como mentalmente para encarar as eliminatorias que nos quedan. Como é vivir un torneo así e tamén xogar o fútbol gaélico desde a perspectiva dun porteiro? Ao final, a función que tedes aquí é unha función un pouco especial, porque ao final se vos trata como un xogador de campo, non é como no fútbol clásico que colles o balón, non te poden tocar aquí, tú en xogo recibes o balón, presionan os rivais, poden roubarta, tamén tedes unha participación moi importante co tema do saque. Explícame un pouquiño como ves tú o gaélico desde a túa perspectiva de porteiro. A ver, eu creo que a posición de porteiro en gaélico eu creo que che dá un pouco máis de responsabilidade que da que tes no fútbol normal, porque aquí, por exemplo, tamén o tema dos saques é un aspecto moi importante nos partidos para gañar as posesións e dar saídas ao equipo. Eu penso que a mí o que me gusta polo menos de ser porteiro en gaélico é que participas no xogo do equipo, non é só estar na portería e parar os balóns. Entón eu creo que é moi importante a posición de porteiro neste deporte. Moitas grazas, Mateo, moita sorte hoxe, e vai dar comezo a segunda parte. Temos xa o equipo occitano preparado. Entran os nosos tamén no terreo de xogo. Comezan a segunda parte, na portería King. Repite Pablo Penisco de Turonia en defensa. Temos aí tamén a Noé de Turonia. Continúa Giao de Estrela Vermella no campo. No salto inicial temos aí a Raúl de Queltoy. E en campo contrario, Bruno de Fillos, Bus de Queltoy e Cristian de Turonia. Comeza a segunda parte. Gaña o salto o xogador occitano. Raúl moi intenso na defensa, moi ben Raúl. Volve a recuperar a súa posición. Non temos presa, que veñan os occitanos a por nós, que van por detrás no marcador. Lembro, resultado no electrónico, selección galega 9, Occitania 3. Golpea o xogador occitano e dentro. Moi bo golpeo do xogador occitano. Saque de King, atopando con rapidez a Raúl. Raúl con Noé. Noé con King. Balón para Raúl. Raúl con Noé. Presión moi intensa aos occitanos. Non lles queda outra que ir a por nós e presionarnos para intentar remontar o partido. Agarrón, Arbi. E mal levantada tamén por parte do xogador occitano.
Pita salto neutral o árbitro. Moi ben, Bruno, aí estando atento para recuperar ese balón que gañou o xogador de Occitania no salto. Avanza Pablo Penisco, Arbi, falta, nin marca ventaxa o árbitro, consideraba que non era falta. Ten que estar agora moi atento o árbitro nestas circunstancias, porque a intensidade que está indo Occitania van cometer moitas faltas, sen lugar a dúbidas. Circulando moi ben o balón a equipa galega, Giao para Bruno, balón espazo para Isma, impóntense Isma, pase, unha mágoa, falta técnica de Isma, en gaélico, o xesto do pase, se vai directo á portería, entra gol, e falta técnica. Tiña que tela tocado un xogador da nosa selección antes de que entrase. Unha mágoa porque podía ser o gol xa definitivo para pechar o partido. Recupera Penisco, moi ben Penisco no aspecto defensivo, moi enchufado durante o partido. Posesión en banda para Isma. Isma, un dos nosos xogadores máis veteranos, xogador de Keltoy, leva moitos anos xa practicando este deporte. Tamén adestrador de Lavandeiras, xunto con Bus. Temos agora mesmo no campo os dous adestradores de Lavandeiras. Moi bo traballo que están facendo en Vigo, nesta equipa de nova creación. Segundo ano de vida para Lavandeiras. Imponse Isma. Finta o defensa cun amago e punto. Este é unha das xogadas marca da casa de Isma. Xogador moi rápido, moi habilidoso, e fai moi ben este tipo de accións, de facer un amago e fintar o rival. Tenme roto a min a cadeira unhas cuantas veces adestrando con Keltoy. ¿Quién está relevando resultados? Yo creo que me estoy intentando. Actualizo o marcador, tiven aí algún erro no conteo. Galicia 9, Occitania 6. Vaise ese balón fora a Bus. Temos que intentar facer algún punto, polo menos para irnos a 4 arriba, e que Occitania cun gol non nos pode empatar. Gaña o balón arriba o número 8, volvelle a dar a Raúl na cara. Vamos a ver, King, para King, moi ben King, gran parada de King, parecía que estaba vencido, pero conseguiu sacar aí a perna para pararlle o balón o disparo do xogador occitano. Cambio en Galiza, cambio en Keltoy, sai Isma, entra Julio. Balón de Noel Longo para Cristian, balón para Bus, e se lle escapa de novo. Punto, desculpade. Entrou, fallou unha perspectiva. Iago Couso, por favor, non te rías. Quería verte a ti na labor de comentarista. Ataque da selección occitana. Dispara. E gol de Occitania. Achéganse a un punto no marcador. Galicia 10, Occitania 9. Partido moi igualado, moi disputado. O 9 non para de... Perdón, o número 8 busca continuamente a Raúl. Búscalle ca cara, mételle o brazo. Manda Noé para primeira línea. Noé, vas a ir para primeira línea ahora, ¿vale? Están buscando o contacto físico continuamente moitos xogadores de Occitania para intentar sacar do partido os nosos xogadores. Posesión longa de Occitania. Baixa o número 12 na descarga. Abre para o número 9. Circulando cara ao centro.
Temos que aguantar ben. Aí rapaces, que non se acheguen. Vamos a intentar obligarles a tirar desde lonxe. Dispara o xogador occitano, fora. No, no! Acaban de darlle o punto a Occitania. Desde a nosa perspectiva aquí na banda, ese balón non entrou, pero Samper, se o árbitro dano dentro. Empate a 10 no marcador. Máxima igualdade. Balón en longo de Penisco, buscando a Bruno moi ben. Atopa Rei. Rei para Cristian. Vamos ter calma. Esta posesión. Moi ben Cristian. Dispara Cristian. Case curta. E atalla o porteiro. Case chega a Bus. Unha mágoa porque era unha moi boa oportunidade para os nosos. Balón en longo, buscando o número 8. 8. E que mágoa, ese balón dividido podíamos telo gañado. Balón aberto número 7. Filtran o medio. Chega Julio. Grande Julio. No, menos árbitro. Veña, home, xa soltar o balón o xogador occitano. Pita falta o árbitro e cartón amarelo para Penisco. Tiro a paus para o equipo occitano. Poden adiantarse no marcador con este tiro a paus. Dispara o xogador occitano. E dentro. Adiántase o Occitania no marcador. Occitania 11. Galiza 10. Sácase a quinta, esa non é aí. Temos que sacar máis rápido, rapaces. Estamos sós, pedila. Vai buscar a Giao. Pero golpea en longo King, buscando a Julio. Moi ben, Julio, nese só and go. Isma en banda. Isma. ¡Gol de Isma! ¡Vamos! 3 puntos para a selección galega. Ventaxa de 2 puntos para os nosos. 13-11. Grande Isma. Moi boa internada do noso xogador. Dentro da área e finaliza gol. Vamos, moi ben Noé, veña, veña, que estemos aí. Saque longo do porteiro. Vamos, recolle Cristian. Arbi! Manotazo na cara. Dá ventaxa ao árbitro. Vale, posesión. Desculpade que me estexa emocionando un pouco, pero como comprendedes, non son imparcial. E pódeme a emoción e o sentimento polas nosas cores, pola nosa terra. Saque de banda para a selección galega. Isma con Rei. Rei avanzando, falta. Falta fora. No, pita pasos o árbitro. Voume calar. Non me está gustando nada o criterio do árbitro. A falta clarísima do xogador occitano. 2 xogadores case agarrando a Rei. Plácano e o árbitro pita falta. E agora sí, falta favor do Occitania. 2 arriba, queda pouco tempo. Temos que defender, sobre todo a portería, para evitar o gol occitano. Dispara, xogador occitano, punto. 13-12 no marcador. Achégase a un punto o equipo occitano. A ver, Isma, aquí este espacio. Balón en longo de King, buscando a Cristian. Recibe Cristian. Balón para Isma en longo. Recupera o xogador occitano. Piden calma aquí desde o banco nos adestradores. Grande Penny. Moi ben Penny. E falta do xogador número 8 de Occitania. Non era sen tempo que te pitaran unha falta, amigo.
grande Penisco, unha nova acción na que se anticipa, corto balón e forza a falta do xogador occitano. Apertura de Giao e anticipase o xogador occitano. Queda un minuto de 2 a de 1. Vale, gañamos de 1, incorpórase o porteiro occitano, baixa Isma na axuda para evitar a superioridade do equipo occitano. Isma, vai, que podes. Vamos a intentar que se durma o ataque occitano, que non podan avanzar. Dase a volta o xogador occitano, pita falta o árbitro. Tiro a punto por o equipo occitano para poder empatar o partido. Cambio na selección galega, retírase Rei, entra Noé, golpea o xogador occitano e dentro. E acaba o partido. Empate no electrónico. Vaya penalti, ¿no? Rematou en empate. A equipa galega foi liderando durante todo o encontro, pero unha falta na última xogada do partido deu oportunidade a Occitania de empatar cun tiro a paus. Chaves, que tal mirastes os nosos xogadores? Bueno, eu creo que houbo dominio claro do equipo galego, pero sí que considero que quizáis se precipitaron cara ao final, cando había que manter máis a calma, empezou a xogar un pouco directo e balóns arriba, bueno, pois ao final o equipo rival tamén xoga, marcaron os seus puntiños e chegaron ao empate. Agora a ver como ven o desenlace desto, pero, bueno, seguimos confiando e hai que estar nas semis. Confianza plena nos nosos xogadores. Vamos ver como se resolve agora a cousa. Desde a retransmisión estamos á espera de saber se son penaltis ou unha mini prórroga. Entendo que serán penaltis. Que? Vale, temos prórroga, dúas partes de 4 minutos, nos confirma aquí a organización. Totalmente 8 minutos. Ah, Paraguay. Claro. No me di cuenta de... Bueno, estamos aquí con compañeiros paraguayos que van xogar despois do noso partido contra Iberia. Voy aquí a facer unha preguntiña a un compañeiro. ¿Qué tal? No te preocupes. ¿Qué tal está siendo el torneo? ¿Qué te está pareciendo la experiencia? Sí, es muy emocionado para mí porque es mi primera vez que estoy aquí jugar para Paraguay. Honestamente soy de Tailandia, so es muy awesome hacer aquí con mis amigos de Paraguay. Y también jugar con otro equipo del mundo es muy unbelievable para mí. So, estoy muy orgulloso a ser aquí también. Sí. Pois moita sorte na xornada de hoxe. Gracias. Bueno, agardo que podades gañar a lo menos o siguiente partido. Sí, dale. Sorte. Gracias. Bueno, acabo de decirlle que o Galla poden xogar o siguiente partido, pero acabo de darme conta que xogan contra Iberia, que hai moitos compañeiros do gaélico galego aquí, así que sinto paraguayos, creo que non ides ver esta retransmisión, así que eu confío que poda gañar Iberia e que os xogadores galegos que temos participando coa selección de Iberia podan avanzar a final.
Paraguai, a verdade, un combinado moi diverso, porque onte xa estivemos con algún xogador de ascendencia irlandesa e, como acabades de ver, pois tamén un xogador asiático. Vale, saque inicial, gaña Occitania. Lembro, dúas partes de 4 minutos. Moi ben, intercepta Cristian ese balón de Occitania. Comeza a prórroga pola parte da selección galega, en portería King, Noé Penisco en primeira liña, por diante Giao, Raúl, Cristian e Bruno. Tamén temos a Irma e Keltoy, e en punta Bus de Keltoy. Quero aproveitar para mandar 2 saúdos. O primeiro para Chiqui, o pai de Noé Asensio, que nos está seguindo desde Garganta de los Montes, na Serra de Guadarrama. E o segundo saúdo é para o pais... Hostia, perdón, xa me trabuco. Madruguei moito hoxe. E o segundo saúdo é para Furaolas, o pai de Lois de Keltoy, que tamén nos está seguindo e hoxe está de aniversario. Moitos parabéns, Furaolas. Non finaliza Bruno. A xogada, unha mágoa. Continúa empate no electrónico. Galiza 13, Occitania 13. Golpea en longo porteiro occitano e gañan o salto. A verdade é que Occitania ten varios xogadores moi altos e están intentando aproveitalo ao máximo, buscando balóns en longo para impoñerse nesas disputas por alto e gañar a posesión en posicións moi avanzadas. Falta pegada á liña de cal a favor de Occitania. Recolle o balón o número 8. Parece que se posiciona para golpear directo a Paus. Posición moi escorada. Adianta, se golpea. Non vai a portería, pero pode caer un xogador occitano. Toca o xogador occitano e vai fora. Saque de porta para a selección galega. Saca King en curto, buscando a Bruno. Moi ben. Pase de Bruno Camán. Noé. Pase co pé. Balón en longo de Penisco, buscando a Cristian. Temos que ter moito cuidado con esos balóns en longo. Son pases con moito risco. Este tipo de pases o rival ten moito tempo para lelos e para poder anticiparse. Son poucos minutos. Temos que priorizar pase curto, pases de seguridade e avanzar pouquiño a pouco con paredes para romper liñas. Posesión para o equipo occitano. Está o número 3, para o número 12. Pivotando moi ben o número 12 no medio. A verdade é que un xogador que está cubrindo bastante campo. Case un box to box, que chamaríamos en terminoloxía de fútbol inglés, de soccer. Busca o 12 en longo o número 8. Descarga cara ao lateral do número 8. Balón de novo por o número 12. Cambio de orientación. A verdade é que está xogando moi ben o equipo occitano. Golpea e fora. Así todas. Saque xa buscando a Cristian. Moi ben King. Está moi ben King nos saques, a verdade. Avanza. Vale, final da primeira parte. Continúa o empate no marcador 13-13. Temos que ter un poquinho máis de paciencia nas nosas posesións. Mover o balón con máis calma para ter a nosa oportunidade de anotar. O partido vaise decidir por moi pouco, seguramente un punto ou 2 nestes 4 minutos. Nótase o cansancio, nótase a fatiga. Iso tradúcese no electrónico. Primeira parte de prórroga, 4 minutos, ningún punto por parte de ambos equipos. Temos aí
os nosos seleccionadores nacionais dando as instruccións para esta segunda parte. Liderando o equipo B masculino temos coñecido popularmente como Cebolo, David Latorre, xogador e adestrador histórico do Gaélico galego. Leva neste deporte desde os comezos de Estrela Vermella. Son os seus terceiros mundiais de fútbol gaélico. Os seus dous primeiros, Waterford e Derry, foron como xogador. Estes son os seus primeiros World Games como adestrador. Tamén activo clave no programa gaelicoscolas.gal, a nosa canteira, o noso sistema modelo de formación, que está facendo un traballo espectacular aí na comarca de Compostela. E todos os rapaces e rapazas que temos esta semana aquí en Waterford das Gaelicoscolas son xente que empezou no gaélico con David Latorre. Emma e Uxía de Boqueixón nas equipas femininas e Giao de Opino na equipa masculina. Moi ben, Penisco anticípase. Moi ben, está facendo un partido increíble en defensa Penisco. Creo que xa o cuarto balón que se anticipa e curta. Neste caso, o balón mandou uno fora de banda e saque de banda para o equipo citano. Circula a bola o equipo citano polo medio. Abre en banda con o número 7. Moi ben defendido por Bruno. Pase moi ben, Julito. Recupera Julito. Balón para Cristian. Vamos ter calma nesta saída de balón. Vamos buscar posesión longa, asegurando os pases. Balón en longo de Isma. A descarga de Bus a banda. Chega Bus. Moi ben, devolve para Isma. E se lle cae o balón atrás Isma. Cae. Arbi falta. No, no. Pero que pitas. Pita falta a favor de Citania. En teoría, creemos que pitou o arrastre de Isma. Tamén Isma cae o chan porque o desequilibra o xogador citano. Non vamos facer valoración sobre o arbitraxe. Pero imos deixalo aí. Circulación do Citania, golpea o número 3, directamente fora. Saca Quincha, rápido para Penisco. Presión intensa do número 13 de Occitano. Penisco para Bruno, tiran a Penisco. Xogamos con calma. No caso de acabar o partido de empate, iríamos a tanda de penaltis. A morte súbita. Balón para Giao. Moi ben Giao, hai sangre fría. Abre banda para Isma. Recibe Isma só en banda. Irma buscando a Bus. Moi boa descarga de Bus. Bus no medio Bruno. Cuidado, espalda. Falta sobre Bruno. Da ventaxa ao árbitro. Balón a Julio en banda. Moi escorado. Amago de Julio. Julio buscando apoyos. Estánlle pechando tres xogadores do Citania. Balón para Bus. Bus abrindo para Penisco. Penisco busca o disparo, está moi lonxe. Tiro frouxo de Penisco. Temos que buscar mellores posicións de tiro. Balón arriba. Moi ben Noé. Gran anticipación de Noé Asensio. Sí, moi bo partido de Noé. Ten que estar moi orgulloso o seu pai del, que nos está seguindo agora mesmo nesta retransmisión. Hai que destacar o papel de Noé nestes World Games, non só no aspecto deportivo, senón tamén en todo o aspecto organizativo. Foi unha das persoas que formou parte do grupo de traballo que nos levou ata estes World Games. Persoa responsable do crowdfunding e facendo outras moitas labores. Traballo incansable de Noé. Un 10 para Noé. Fostes clave nesta aventura, Noé. Dispara Bus, posición forzada e vaise fora. Unha mágoa, podía ter sido decisivo ese punto. Golpea en longo, xogador Citano, intercepta Noé. Cae o chan, o xogador Citano. Solo and go. Contra do equipo Citano. Falta no é falta. Dispara o xogador Citano. E dentro.
No, fora. Deuno fora. A min pareceu moi dentro. Compensamos a que antes pareceu que fora fora e deuno dentro. Está Bruno só. Acaba o partido. Imos aos penaltis. Están aquí os xogadores paraguayos con ganas de sair ao terreo de xogo. Bueno, danos ánimos. Vamos Uruguai. Ánimos para Galicia. Dale, Galicia. Dale. Grazas, compañeiros. Veña, vamos aí a polos penaltis. Máxima emoción. Comentar, os penaltis son como unha tanda de fútbol, pois de fútbol inglés, de soccer, donde hai 5 tiradores. En caso de chegar a morte súbita, ao fallo, teñen que tirar os mesmos 5, non segue todo o equipo, son os 5 tiradores todo o rato. Unha vez rematados os 5 penaltis, en caso de empate aí sí que xa morte súbita. Sexto penalti, se marca un equipo e falla outro, acabaría a tanda e gañaría o equipo que marcou ese sexto penalti. Confianza plena aquí nos nosos xogadores. Voulle dar ánimos aquí a King. Vamos, King. Moi ben xogado, King, vamos, ánimo. Tú podes, Ánimo, rapaces. Confianza plena en vos. Estamos moi orgullosos do voso traballo, do voso desempeño, do voso esforzo. Pase o que pase, toda Galiza está con vos, está moi orgullosa de como está representando a nosa terra aquí en Irlanda. Está dando o colexiado aí instruccións para a tanda de penaltis. Vale, está informando o árbitro que teñen que tirar os penaltis 5 xogadores dos que remataron no campo. Só un xogador que ao acabar a segunda parte da prórroga estivese no banquillo non pode participar da tanda de penaltis. Outro dato sobre os penaltis, só vale se entra a gol. Temos o tiro a punto, a tanto en gaélico, pero se o balón vai arriba non contabiliza. Esta tanda é como se fora de fútbol clásico. Vai comezar tirando Occitania. Gañaron o sorteo da tanda de penaltis. Diríxese King a portería. Kim, que xa parou un penalti no partido anterior, se non me equivoco, ou fai 2, así que confianza plena nel. Bueno, nos tiradores, por suposto, temos para tirar a Giao, a Isma Pereira, a Bruno, a Bus e a Cristian. Plena confianza nos nosos xogadores, están aí facendo piña. Está dando instruccións o árbitro o porteiro a King. Non pode adiantarse antes do golpeo. Ten que estar sobre a liña. Vai golpear o xogador occitano. Primeiro penalti. E non acerta ao lado. King adiántase a Occitana. 1-0. Efusivo, xogador occitano. Quedan vos ainda 4 penaltis, compañeiro. Vai patear Bus de Keltoy, o primeiro penalti para os nosos. Vamos Bus, ti podes. Sei que tes a calidade para metelo. Golpea Bus e para o porteiro. Acerta ao lado. Iba ben tirado por parte de Bus, pero colle o porteiro o balón. Vamos a chegar a pasar ya o xogador occitano. Non pasa nada, Bus. Tranquilo, compañeiro. Queda ainda moita tanda de penaltis. Ainda quedan 4 lanzamentos. Disponse o xogador occitano. E vai fora.
vai fora. Moi ben, número 7 de Occitania. Así me gusta, así é como tedes que tirar. Vamos, venga, que ainda non acabou, vamos. Disponse Giao a golpear o penalti. Golpea Giao. ¡E golazo de Giao! Enorme, rapaz. Grande, rapaz. Empatamos. Increíble Giao. A sangre fría, a mentalidade que está demostrando neste torneo. O noso xogador máis novo, dando un paso adiante, asumindo a responsabilidade nos penaltis e meténdoa. Increíble o futuro que temos para o gaélico galego. Disponse o terceiro pateador de Occitania, número 5. Vai despaciño, golpea e polo medio pasa cerca dos pés de King. Adiántanse os occitanos, 2-1. Disponse Bruno, de Fillos de Breogán. Vamos, Bruno. Vamos, compañeiro. Golpea Bruno. Engana o porteiro. Moi ben, Bruno. Un dos nosos capitáns. Volve o empate. Occitania 2. Galiza 2. Disponse o número 6 de Occitania para golpear. Vamos, King, faite grande. Este balón é teu, King. Case, acerta ao lado King, pero iba moi ben tirado o penalti por parte do xogador occitano. Esquinado, buscando Pau. Seguinte lanzador galego, Isma de Keltoy. Vamos, Isma. Tú sabes, confiamos en ti. Golpea Isma. E gol de Isma. Engano porteiro. Asegurando abaixo para un lado. E vai o número 8. Isto está predestinado para que o número 8 falle. Xogador un pouco sucio. Buscando contacto sempre con Raúl ao longo de todo o partido. Golpea o número 8. E a mete, a verdade que moi ben tirado. Moi ben tirado ao medio, con calma. Ahora, lanzamento para Cristian. Temos que marcar. E último penalti, no caso de que marque, empate. E pasaríamos aos seguintes lanzadores. Pega Cristian. E para o porteiro. Victoria para o equipo occitano. Despedímonos dos World Games. Despedímonos do equipo masculino. Moi bo torneo dos nosos. Despedímonos dos World Games da maneira máis cruel. Nun partido que fomos liderando todo o rato. Empatáronos na última xogada. E perdemos nos penaltis. Así o deporte. Unhas veces gañas, outras perdes. Despedímonos xa para entrar en emisión do partido de Galicia B femenino. Vémonos na próxima.